Ribeira aprenderá sobre ciberseguridad en Aula CEMIT, que también acollerá durante estos meses cursos sobre habilidades digitales orientadas a las personas de más edad. Dous cursos para perder o medo a tecnoloxía multimedia e unha charla sobre ciberseguridade forman a oferta da Aula CEMIT de Ribeira. O primeiro versará sobre habilidades dixitais e o segundo indagará nas ferramentas para conseguir o certificado dixital. Pensados para traballar con xente que se encontra dentro da brecha dixital e conseguir que perdan o medo ao emprego do ordenador e dos medios electrónicos a día de hoxe, e consigan facer un uso básico, non están enfocados para xente que xa ten conhecimentos do medio multimedia, pero sí para que podan comenzar a perderlle ese medo, utilizar un procesador de texto, bueno, saber utilizar un ordenador en xeral, navegar por internet, etc. Segundo lugar, teremos un curso de certificado digital para conseguir que a xente consiga relacionarse correctamente cas administracións pola vía electrónica, optando a obter o seu certificado digital durante o curso, que sepan descargalo, que sepan telo na súa computadora, e facer uso del, renovalo, e conseguir así desta forma tramitar as súas xestións de forma normal ca administración electrónica. Aínda que estes cursos están abertos ás persoas a partir dos 18 anos, o de habilidades dixitais básicas busca un público a partir dos 50. Mentres, a charla de ciberseguridade para todos contará cun profesional especializado. Ven un formador da Facultad de Informática de Coruña e é especificamente un día. Son 2 horas e un impas no medio, un descansiño no medio, porque podan surgir dudas e fagan as preguntas correspondientes. As inscripcións gratuitas pódense realizar na web do CEMIT de Ribeira ou presencialmente no centro.